Eu son Olaya, vou moderar este encontro. O primeiro que quero facer é agradecer a comarca de Compostela, a Barcala e Terra de Ordes, non, por facer este encontro, esta charla este debate tan necesario, porque é verdade que xerou moito interese, non? De feito, aquí non só estamos persoas do BNG, senón asociacións interesadas, non? De todo o país. Logo, bueno, para os que non estedes familiarizados coa plataforma Zoom, que a máis ben este ano tocounos a todos bastante, non? Este tipo de reunións ou ter que falar así telemáticamente. Tedes aí a que a vista do falante, podedes poñer para ver só a persoa que fala, pero tamén para que estemos todos en cuadrículas. E logo, eu vou facer unha serie de preguntas aos ponentes, que son Manolo, hola, Manolo Soto e Luis Bará, pero vos podedes non de pon chatear, ir poñendo aí preguntas e logo xa as vou recollendo e cando les rematen ímolas facendo, non? Para que sexa o máis participativo posible. Xa empezo, vou ser breve, temos simplemente decir que temos hoxe nas nosas mans, non, un debate interesante e necesario no que aportar e tamén coñecer as claves, non, que nos van dar por unha banda Luis Bará, que é deputado responsable de Medio Ambiente no Parlamento Galego polo Bloque Nacionalista Galego, e Manolo Soto, que é profesor da Universidade da Coruña, autora lá polo ano 96 dun artigo nos Adega Cadernos que xa decía por un plan enerxético galego sustentável que valería hoxe para tirar moitas conclusións donde estamos, e cando xa se abogaba por un uso racional dos parques eólicos. E ademais é necesario dicir que o Bloque Nacionalista Galego está a traballar, está a facer propostas en materias de enerxía, conscientes que como país é necesario outras políticas que as que nos queren vender desde o IBEX 35 do chamado capitalismo verde, non? Ímonos centrar realmente neste coloquio nas eólicas, porque están a afectar en todo o país macroproxectos en ter en conta moitas cousas e a situación propia, non, de Galiza, na que superamos os 100 concellos de parques eólicos. Bueno, mirando así datos, temos máis de 4.000 aeroxeradores instalados nos nosos montes, e isto representa o 15% da potencia eólica instalada no Estado, cando nos non chegamos ao 6%, non, da superficie estatal en territorio. E agora queren nos implantar aínda máis parques, non, e que leva a non aumentar a rede Natura ou outras consecuencias que van ser graves, non? Falamos entón dun problema ambiental disfrazado de verde que vulnera a biodiversidade, os ecosistemas, pero non é só un problema medioambiental, tamén o económico, porque co actual modelo eólico supón un grave problema ante a falta de compensación e retorno de beneficios para o noso país. Ou seja, non sei, para entendérmonos, as grandes eléctricas están ao servizo de IBEX 35, veñen con empresas foráneas, e as persoas propietarias reciben só de media, teño aquí o dato, entre 1,1 e o 2,4% do total da facturación dos parques, non? Non podemos falar de emprego cando pechan empresas como Isobat ou na comarca na que estou eu, a de Ferrolterra, que vende pechar Siemens Gamesa, que era a única, repito, a única que facía pás para muiños eólicos, é dicir, utilizan Nostalcal Colonia e outras consecuencias, non? Como vos decía, non me estendo máis, aquí hai persoas que poden contar e explicar mellor e tamén dar o seu punto de vista e cales son as ferramentas para poñer solución ou que tipo de enerxía é a que nos necesitamos ou como ten que ser eses circuitos. Só decir que dende o BNG abogamos por un acordo eólico participativo e dialogado para Galiza e que poña fin aos problemas derivados do que hai actualmente, non? Que se rixe por unha lei do ano 97. Así que imos cos ponentes, comezo facéndolle unha pregunta, neste caso a Manolo. A produción e o consumo de enerxía é a principal ou unha das principais causas de deterioración do medio ambiente. Pero a enerxía, nomeadamente a enerxía eléctrica, é fundamental nas nosas vidas. Como ves a compatibilización destas dúas cousas aparentemente contradictorias, non?
Sí, boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, bueno, pois agradecer ao Bloque Nacionalista Galego pois que me convide a, como di Olaia, como ponente a este debate, non? A esta charla e poder comentar tamén as miñas ideas como ecoloxista e tamén como, bueno, polo traballo do profesor da universidade, pois como, digamos, estudoso dos problemas ambientais. Centrados na miña experiencia na Galiza, pero desde logo non se poden desmarcar do contexto planetario, do contexto internacional. Entón, eu creo que estamos diante dunha situación que precisamente nos fala da seriedade do problema ambiental no conxunto do planeta e o que Galiza non é alleo, non é allea en canto a sufrir as consecuencias e tampouco é allea en canto as causas, a responsabilidade, por exemplo, pois nas emisións relacionadas co efecto invernadoiro, co quecemento global e a mudanza climática ou coa perda de biodiversidade, non? Entón, dentro dese problema ambiental, que é un dos principais problemas por novo e por poñer límites ao desenvolvemento da humanidade no planeta, un dos principais problemas, sino o principal o que a humanidade se enfrenta, porque non podemos esquecer que efectivamente pois hai problemas de todo tipo, pois de xustiza fundamentalmente, de igualdade, de equidade, pero moito deste problema veñe precisamente pola loita polos recursos e isto se agrava, porque se agrava a disponibilidade dos recursos e, sobre todo, as condicións de uso dos recursos no planeta, non? Entón, hoxe, pois hai unha coincidencia ou de alguma maneira unha unanimidade, non unha unanimidade ao 100%, pero si unha coincidencia dunha grande maioría a nivel científico sobre a problemática da mudanza climática, é dicir, do quecemento global, como un dos principais problemas ambientais. Pero non o único, precisamente. E o outro, a parte de distintas componentes que pois, podemos falar de problemas de contaminación, de toxicidade, de perda de recursos, non de recursos esgotables, pero o outro grande problema ao par da mudanza climática pois, é a perda de biodiversidade. E, nese sentido, pois, nos sirve tamén digamos, de punto de atención, pois como se puxo de manifesto como pois a incidencia da última pandemia da saída dun virus tan nocivo pois está moi relacionado coa destrucción do medio natural e coa destrucción da biodiversidade, non? E isto se agrava tamén. Entón son dous fenómenos que de alguma maneira se están alimentando. Entón os obxectivos, digamos que de calquera colectivo ou forza progresista ou preocupada polo futuro e de calquera país, pois debe ser frear a mudanza climática e frear a perda de biodiversidade. Por tanto, a descarbonización é imprescindible hoxe en día, é dicir, é necesario chegar a unha economía descarbonizada, é dicir, evitar unha economía que non continue enviando á atmósfera millóns e millóns de toneladas de dióxido de carbono, de CO2, que ata, pois, cando eu empecé a estar nestas cuestións ambientais, pois, ni siquiera se prestaba atención ao CO2, porque era o contrario, é dicir, nun invernadoiro, pois, se queimaban vegetais para ter máis CO2 e que creceran as plantas, pero pouco pois xa estaba posto de manifesto, por suposto, a nivel científico e se empezou a ver a gravidade do cambio climático, non? Con todas as consecuencias que trae, sin entrar agora nos detalles, de todo tipo, incluso para os recursos, é dicir, a merma da productividade, por exemplo, na riqueza das rías, na productividade das rías galegas, pois ten que ver co cambio de correntes nos océanos relacionadas co cambio climático. A subida do nivel do mar pois ten unhas consecuencias económicas e sociais importantísimas, non? Todavía, é dicir, pois, que casi non preferimos non pensar
que pode pasar cunha subida do nivel do mar. Entón, e logo os problemas de enchentes, de olas de calor, etcétera, etcétera, non? Entón, ese é un aspecto moi importante. E o outro, a perda da biodiversidade, pois está tamén, non é unha cuestión meramente ecolóxica, non é un desexo, digamos, de defensa dos animais ou de querer manter a natureza pois tal como era, etc., senón que a biodiversidade é imprescindible e os servizos ecosistemas son imprescindíveis para unhas condicións de vida mínimamente habitables no planeta, non? Entón, que ocorre? Pois que a solución que se está dando á descarbonización, que é a implantación de enerxías renovables como a solar, perdón, a eólica no noso caso, a hidráulica xa foi anteriormente e non por esta razón, sino pola facilidade de aproveitamento que tiña e por ser máis coñecida, estar desenvolta a tecnoloxía anteriormente, pero tamén a solar noutros casos, cando se fan en macroplantas solares, pois leva precisamente a un agravamento da perda da biodiversidade. E, por tanto, desde un punto de vista ecolóxico, pois se crea, decir, non é unha solución ao problema de sustentabilidade da economía actual. E logo están todos os problemas que a eólica estamos vendo, como tivo a hidráulica no seu momento, co asulagamento de vales e o éxodo de povos enteiros, non? E actualmente, pois, sin chegar a ese nivel, porque as eólicas se están poñendo, pero se están poñendo cada vez máis cerca das vivendas, das aldeas, das vilas, e con maiores impactos, incluso desde o punto de vista pois, do benestar xa físico no hábitat, no sitio de habitación. Entón, esta é un pouco a situación na que estamos. E as solucións, pois as solucións que nos presentan pasan por manter o negocio das transnacionais, as mesmas empresas enerxéticas que mandaron á atmósfera pois prácticamente todo o carbono acumulado na forma de carbón e petróleo, xa unha boa parte del, tamén se está a falar do esgotamento incluso do petróleo como combustible, non? Pois agora son as mesmas que é un mesmo modelo centralizado e de negocio e de lucro, pois optan por solucións que son as que lle interesan, pero que non son a solución ao problema ecolóxico. Entón, logo falaremos desas outras solucións, pero este é un pouco o problema no que estamos. É posible compatibilizar, como me decía Olaya na pregunta, que compatibilizar estas dúas cousas, é dicir, o uso da enerxía e as prestacións que trae, que necesitamos para o noso confort e unha vida digna, con a protección do medio ambiente, é dicir, con que esa enerxía non teña impactos. Pois é posible, pero en primeiro lugar é necesario un decrecemento da produción e do consumo de enerxía, en concreto nos ámbitos no que estamos nós, que con máis, noutros casos con máis, nós con menos renda que a media española ou que a media europea, pero aínda así con un nivel de renda moi superior á media do planeta, pois estamos nunha situación na que realmente temos que enfrontar un decrecemento, e Galiza, pola situación como de transformación de enerxía, de explotación de enerxía hidroeléctrica, de explotación de enerxía de carbón ata que mentre nos esgotaron as dúas minas de lignito, etc., pois tamén ten que proceder, digamos, a unha reducción da produción e a unha reducción no consumo nos distintos ámbitos, é dicir, na industria, no sector edificado, sexa na vivenda ou no sector terciario de servizos, administracións, turismo, etc., e no transporte. É dicir, que aí nos distribuímos pois casi a terceiras partes, pois máis na industria, máis consumo, pero logo a continuación pois o sector edificado, o que é uso nos edificios e iluminación, etc., e logo a mobilidade, o transporte. Entón, nos tres sectores temos que optar por modelos de menor consumo de enerxía. Por tanto, de alguma maneira temos que pensar en que non é necesario e nunca sería sostible cando pasamos dunha enerxía intensiva como é o petróleo e o carbono a unha enerxía extensiva
como enerxía que procede do sol a través do vento ou solar, entón vamos a utilizar grandes extensións de terreo, por tanto, o impacto sobre a biodiversidade é incluso maior que no caso das fósiles, non? Entón, non é posible pensar nun consumo de enerxía, nunha utilización tan intensa da enerxía para unha economía do futuro se realmente queremos avanzar cara a sustentabilidade. E nese sentido, pois hai moitas opcións de compatibilización, pero o foco ten que estar posto aí. Eu non comparto pois unha reclamación, unha reivindicación dun dereito á enerxía como tal, sino que o que temos que reivindicar é un dereito a unha vivenda digna, e unha vivenda digna non ten por que consumir enerxía, ou polo menos pode consumir un 10 ou un 20% do que consumen hoxe as casas, non? Con outro tipo de actuacións. E, desgraciadamente, pois, nos plans incluso que hai actualmente, pois, o que é a rehabilitación e a mellora das condicións de vivenda da edificación na vivenda e nos edificios, pois, está, pois, deixa moito que desexar e non se está poñendo ao nivel que se require. Temos que ir a unha mobilidade, temos dereito a unha mobilidade, non a calquera mobilidade, porque podemos falar de viaxes de vacacións en avión a calquera parte do planeta, etc. Cada un ten, é dicir, o poder adquisitivo de hoxe da clase media pois permite realmente desvaldir o planeta, se todo o mundo fai o mesmo, e é o que está ocurrindo, non? Entón, temos que ir a unha mobilidade necesaria, pero a outro estilo de vida no que a mobilidade vai estar reducida e ademais debe cumprirse por modos non motorizados. E, por tanto, hai que rehabilitar as cidades e pensar as cidades de outra maneira. Nestes días temos un debate en Santiago precisamente no que parece que se quere poñer unha limitación ao uso da bici cando, e mentre se permite o acceso de vehículos, etc., cando realmente, pois, bueno, pois, digamos que estamos esquecendo completamente parte das solucións, non? E na industria, pois, eu creo que ocorre algo do mesmo, é dicir, Galiza, pois, ven exportando a maior parte da enerxía eléctrica producida, seguirá exportando, é dicir, todos estes parques eólicos non son para o noso consumo interno, sino que están sendo e van a ser para exportación, e sobre todo se estivo exportando cando pois miramos o sector industrial, non? Con plantas electrointensivas que o que levaban, é dicir, que efectivamente o que acumulaban era enerxía ou consumían enerxía en produtos que realmente ian a exportación. Por tanto, hai que repensar unha economía local baseada no desenvolvemento local, neste caso fala a nivel galego, é dicir, autocentrada, e non nunha economía na que pensemos que imos seguir producindo equipamentos ou materias primas como para calquera parte do planeta e recibindo alimentos, porque aí sí que temos unha economía no sector agroalimentario pois cada vez máis mermada, recibindo alimentos de calquera outra parte do planeta con toda a carga de consumo de enerxía no transporte, ademais do consumo pois nos modos de produción de alimentos, non? Entón, aí están as solucións, é dicir, non están tanto no campo de producir a mesma enerxía que consumíamos ata ahora con enerxías renovables. É certo que a enerxía que se vai a consumir debe ser renovable no futuro, pero é necesario reducir a produción e o consumo de enerxía a través do que se pode facer nestas outras liñas, que é moito. É dicir, que podemos ir a menos dun 50% do consumo actual a curto prazo, a horizonte 2030, é dicir, estamos a 2030, pois si se pode chegar a ese nivel. De feito, realmente xa nos fixo, non, un enfoque así global para poder seguir todo o debate. Comentaban antes que Luís Vara viña de estar na práctica, non sei ben onde estaba, pero supoño que nun lugar onde queren facer un parque eólico. Bueno, creo que quedou claro, non, coa intervención de Manolo, que atallar o cambio climático ten que ser unha das nosas principais preocupacións e onde temos que centrarnos para traballar. E falabas tamén, non,
da enerxía extensiva, unha é o dos parques eólicos, é unha situación que nos estamos a encontrar agora como país, non, que vamos ter que enfrontar, entonces, e que non está ese de impactos, algúns xa os nomeou tamén Manolo, non sei, Luís, se nos podeis comentar que tipo, ou seja, centrándonos tamén en Galiza, en que situación nos atopamos a respecto diso, non? Grazas. Hola, boa tarde. Sí, hoxe estivemos pola zona de Padrón e a Estrada, no Castro Valente, que é un dos moitísimos exemplos disto que chamamos a mega invasión eólica, non? Porque realmente é como unha especie de carreira atolondrada por tramitar proxectos, a ver quen chega antes, nunha especie de gran casino eólico que está sendo avalado polas institucións, desde as europeas, estatais e a Xunta de Galiza, por suposto, non? Que lle pon a alfombra a todos estes grandes grupos económicos. Entón, o impacto deste modelo é brutal, é devastador, por ser intensivo, non? E pola ocupación do territorio que supón. Eu diría que a primeira víctima, a primeira perxudicada é Galiza, o país no seu conxunto, porque é un modelo de espolio, como sabemos, non? Dos nosos recursos, da nosa riqueza. A segunda víctima deste sistema, deste plan, é a democracia, porque hai unha vulneración constante de todo tipo de procedementos e de dereitos democráticos, empezando polo dereito á información e á participación. É incrível que a xente para informarse teña prácticamente que facer un curso acelerado de enxeñería para poder coñecer os proxectos e analizalos, estudalos ou buscar asesoramento. Ademais, hai todas as dificultades que sabemos para poder reunirse e facer un proceso realmente de participación. Debería vir da propia administración, da Xunta dos Concellos, a información á veciñanza afectada, a parte xa tamén dos procedementos de extorsión que podemos chamar mafiosos que utilizan moitas destas empresas co amparo da administración de vulneración de todo tipo de dereitos, porque ademais a Xunta xa se encargou de cambiar todo tipo de leis para darle todas as armas e todo o poder a estas empresas, incluindo xa algo que é absolutamente perverso, non? Como a declaración da utilidade pública prevalente a respecto de outras utilidades, non? Como pode ser a do monte comunal, que é un monte que por lei ten utilidade pública e interese público, pero inventaron a utilidade pública prevalente, entón un parque eólico prevalece na súa utilidade pública, sabedes, sobre o monte comunal, para quitarlle calquera capacidade ás comunidades de montes para poder decir que non a un parque eólico, non? Non lles queda outra, entón inventouse esa fórmula tamén perversa, malévola, de máis vale un mal acordo que unha expropiación para que todo o mundo entre pola trague con esas rodas de moinho eólicos, neste caso, destas empresas, non? Despois, hai tamén un ataque, unha vulneración absoluta digamos, ao dereito comunitario, todo tipo de directivas que son vulneradas, empezando pola directiva Hábitats, non? Que exixe a protección de hábitats e de especies declaradas por Europa de interese prioritario, non? Que están sendo absolutamente arrasadas por moitos destes proxectos, a directiva Marco da Auga tamén. Bueno, o que está pasando cos humidais en Galiza é de absoluto escándalo, eses máis de 1000 humidais que foron inventariados no seu día, que non teñen ningún tipo de protección, e que moitos deles están directamente afectados por estes proxectos. Cando, ademais, a directiva Marco da Auga di que habría que facer estudos específicos de carácter hidrolóxico e hidroxeolóxico deste tipo de proxectos se nos está facendo. Ben, a directiva que regula a información ambiental, bueno, esta fraude escandalosa de lei da fragmentación dos proxectos. Fixadevos ata onde chegan no abuso, non? Na prepotencia, que o mesmo Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, nunha sentenza que é absolutamente demoledora, dixo con respecto ao Parque do Oribio, di que existe un gran vacío legal en materia ambiental no que se amparan as empresas enerxéticas para levar adiante os seus proxectos. E despois di, hai unha situación que se agrava cando a sociedade non ten canles para a participación, di o Tribunal Superior, no desenvolvemento das renovables, estando relegados a un papel pasivo de afectados frente a un papel activo de agresores e beneficiarios das empresas e a administración. É dicir, o Tribunal Superior de Justiza de Galiza chámalle literalmente agresores
as empresas e a administración. E hai un absoluto desprotección da xente, do territorio, dos dereitos, da democracia do país, porque ademais, iso tamén os imperialistas xa o inventaron, non? Os romanos como os imperialistas, que fixeron habilmente? Pois os romanos, para expoliar o territorio, inventaron os pactos de hospitalidade cos povos indígenas, non? Con acordos coas súas élites, coas súas clases dirixentes. Pois aquí ese papel fai no Partido Popular, además como eles son os máis galegos que ninguén, pois fan ese papel, non? De mediadores, de intermediarios, de súbditos, de representantes deses grandes poderes, non? Se baixamos ao terreo, digamos ao micro, xa parque por parque, o impacto destas infraestructuras que son descomunais, eu utilizo moito esta imaxe, que, bueno, non hai de ver moi ben na cámara, pero ven ser 24 parques eólicos xuntos, pegados un ao outro, no parque na Serra do Suído, entre as provincias de Pontevedra e de Ourense. Son miles de hectáreas de afección, porque a veces non vemos, e non explican, desde logo, o que significan todas estas zonas coloreadas, que son realmente a afección territorial que teñen os parques. É o que lle chaman as poligonais, non? Hai moita xente que ve o impacto do aeroxerador, non? Ou das liñas de evacuación ou da subestación, pero realmente cada parque supón a afectación e o cambio urbanístico dun territorio que poden ser 200 ou 300 hectáreas, que a veces é monte, pero moitas veces xa son, como decía Manolo, son zonas de val, zonas de outro tipo de producción, zonas incluso habitadas, porque claro, a distancia do aeroxerador son 500 metros con respecto a unha zona habitada, pero a poligonal é enorme, non? O espazo que ocupa. E todo iso que fan é un proxecto sectorial de incidencia sobre o municipal para que os concellos non teñan ninguna capacidade de intervención e fan unha transformación urbanística do solo. Na práctica é unha macro, unha mega, como neste caso 24 parques eólicos, un megaparque industrial. Isto realmente é un proceso de intensificación e de industrialización do monte que están facendo pola vía tamén forestal, pola vía dos proxectos mineiros, que hai moitísimos tamén no país, e pola vía desta invasión eólica, non? Entón, iso ten uns impactos moi grandes, ali onde estamos vendo, incluso nas repotenciacións, porque cada vez os aeroxeradores son máis grandes, por lo tanto, as pistas de acceso teñen que ser moito máis grandes tamén e máis amplas, máis extensas, levan moitísimas canalizacións soterradas e tamén gavias, non, ao lado desas pistas que en algúns casos poden chegar incluso a cambiar o réxime hidrolóxico porque son pistas de kilómetros, non, dos accesos para chegar a todos os muiños, bueno, desfeita absoluta de humidais cando hai esas zonas que debían estar protegidas polo dereito comunitario. En fin, as subestacións, as vías de evacuación, as liñas de alta tensión, e realmente o impacto é tremendo no territorio, non? Entón, nos o que estamos percibindo, desde logo hai un traballo cada vez máis intenso no territorio de carácter social de moitas organizacións e plataformas, e hai unha auténtica insurrección, eu creo que social, que, claro, neste contexto de pandemia non se pode exteriorizar mediante unha gran movilización, que senón eu estou convencido de que habería unha movilización masiva en Compostela como resposta a estes proxectos, non? Porque son moi lesivos e a xente está o vendo cada vez máis. Incluso moitas comunidades de montes que en principio teñen unha atitude máis receptiva e que cando se lle explican as consecuencias reais destes proxectos e a información que se lles oculta, pois teñen outro punto de vista, non? Estamos vendo tamén como moitos concellos se están posicionando tamén en contra deste modelo, e moitos concellos incluso do Partido Popular, sobre todo cando hai unha colisión máis clara na ubicación entre, digamos, usos do chan, cando lle afecta a usos que son realmente tradicionais e, digamos, elementos centrais do desenvolvemento económico das comarcas. Que pasa, por exemplo, na zona de Ordes e noutras zonas, non? Zonas de aproveitamento gandeiro que de repente se ven invadidas por estas infraestructuras que, ademais, o grave, como tamén xa adiantou Manolo, que non teñen retorno no territorio. Nin xeran actividade económica, nin xeran actividade industrial, porque vemos como esta macroinvasión eólica vai acompañada de desmantelamento de plantas industriais de fabricación de componentes para o sector eólico, non? E os retornos, digamos, os beneficios que deixan no territorio son mínimos, son unhas migallas, non? Porque son
as cifras que dixo Olalla, non? E sumando o que reciben os concellos, pois. E claro, aínda por riba disto, o que vemos é que Galiza ten que pagar unha factura eléctrica máis cara, non? Sen entrar no debate que abriu Manolo, que é un debate moi complexo, non? E que nos daría para moitas sesións, pero aínda por riba nós temos que pagar a factura máis cara. Por qué? Porque temos que pagar os custos do transporte, que é unha parte importante da factura, e como Madrid, que é a grande aspiradora, non? De recursos e de riqueza dos demais para eles, pois como producen o 4,5% da enerxía eléctrica que consumen, pois teñen a que recibir dos outros territorios, non? Entre os de Galiza, e os custos deses transportes son moi grandes, non? Pero ademais temos que pagar máis pola factura eléctrica porque como aquí se lle cobra ás empresas un canon, hai unha sentenza que di que ese canon teñen que pagar a xente dos territorios onde se produce a enerxía, ainda por riba, non? Que é xa o mundo ao revés. Entón, eu creo que para empezar, para abrir así o tema, pois podemos deixalo aquí, porque me gustaría despois falar un pouco do modelo que defende o BNG, porque logo o BNG defende as renováveis, defende alternativas a este modelo, e que gustaría tamén facer unha crítica, un análise dese discurso perverso alrededor do Green Deal, non? E de toda a ideoloxía capitalista, é dicir, de como o capitalismo é tan hábil. Eu creo que tiña razón Sarkozy cando dixo aquilo de que había, bueno, marxásteme da pantalla, hai un montón de xente, pero bueno, sigo falando. Si está o fondo branco, non sei que pasa. Había que reinventar o capitalismo, efectivamente. Estes teñen unha capacidade para reinventarse a cada día, entón agora reinventáronse, como decía Manolo, de verdes, de renovables, de circulares, de resilientes, e de toda esta parafernalia terminolóxica que se apropian dela. É dicir, os mesmos que foron os grandes causantes do desastre ambiental no que está o mundo, o planeta, que nos puxeron ao borde do abismo, agora preséntanse como salvadores. E por que se presentan como salvadores? Porque aquí hai un enorme pelotazo, unha grande burbulla, un grande negocio, e hai, de repente, grandes investidores, a grande banca, grandes fondos de investimento que están en Qatar, están en Liechtenstein, están nas illas do Canal da Mancha, que ven nas renovables un gran negocio e unhas rendibilidades astronómicas. Entón, por isto esta voracidade, e por isto puxeron os ollos en Galiza, porque como moi ben dixo o patrón de Greenalia, nunha charla que lle vin, que estaba buscando investidores na bolsa, decía el, fixadevos a lógica destes señores que son os dos portalos giratorios, non? Da Consellería de Medio Ambiente de Amato. Dicía ese nunha entrevista que lle facían pola televisión os investidores. A ver, vos cando ides a Galiza, cando chegades ali en avión e ides a Lavacolla, que vedes? Vedes eólicos e eucaliptos. Pois iso é Galiza, eólicos e eucaliptos. É a rapiña, non? A depredación, o espolio. Ese é o modelo que nos queren impoñer co aval, xa digo, perverso do discurso verde, do Green Deal, da Unión Europea e do Susum Corda. De feito, bueno, falando, Luís, non do chamado Green Deal, que é a estrategia europea e estatal de enerxías renováveis e que configuran de alguma maneira o marco ideolóxico do que se chama agora economía de verde, hai detrás non o que comentaba Luís, todo un pelotazo, non? Era interesante que, aparte de falar non destas consecuencias que foi nomeando Luís, que nos puderas explicar as alternativas, e por outra banda, xa lle fago a pregunta a Manolo para que responda tamén despois, porque falamos tamén moito, non? Agora utilizamos moitos termos, outro é o da transición ecolóxica, que pasa pola sustitución de fontes renováveis de fontes non renováveis, perdón, polas renováveis, pero el xa mencionou non tamén todos os impactos e consecuencias, e cales deberían de ser. Aí lle pregunto a Manolo, esta sería para Manolo, a primeira para Luís, as opcións enerxéticas para o noso país. Explicou que era o decrecemento, non? Pero que opcións hai? Donde temos que ter enerxía? Supoño que canto máis cerca, mellor, etcétera, etcétera. E logo lembrarvos que as preguntas ou cuestións que poidades facer para logo o debate que podedes ir poñendo polo chat, que así mos anotando ou eu ou Elvira se me escapa algunha. E nada, se nos podes non explicar un pouquiño as alternativas, Luís, do que falabas do Green Deal e... Non sei o Luís. Gracias. Digo eu que isto de renovável só moi ben, non? Quen non vai defender algo que se chama renovável, non? Bueno, resiliente xa, fantástico. Entón, o debate eu creo que non é se renovables si ou renovables, non, lóxicamente, non. O renovável, o debate é que modelo, non? É ao servizo de quen. E despois hai que entrar xa en outro tipo de detalles, non? Entón,
que defende o BNG respecto da enerxía? Primeiro, hai que facer unha aclaración, independentemente de todos os cambios que hai que facer no modelo económico, no modelo social, no de consumo, na enerxía, hai que ter claro unha cousa, que Galiza é excedentaria na produción de enerxía eléctrica, pero é deficitaria na produción total de enerxía, lóxicamente, non? Temos un déficit de produción de enerxía moi importante. Con respecto á eléctrica, limitándonos inicialmente a eléctrica, nos defendemos un modelo, en primeiro lugar, galego, é dicir, que este ao servizo do país, da maioría social, das comunidades locais, é dicir, que sirva para desenvolver, artellar, vertebrar o territorio, para xerar riqueza no país, para poñer a riqueza que temos. Nós somos un país rico, temos unha inmensa riqueza, o vento, a auga son riquezas, hai que poñelas ao servizo do país, non? Cousa que non ocorre con este modelo, que é un modelo de espolio. En segundo lugar, defendemos un modelo público, é dicir, un modelo onde a iniciativa pública teña capacidade de ordenar e desenvolver, e mesmo a través dunha empresa pública, porque é un absoluto paradoxo, un contrasentido, que un dos grandes inversores neste momento en enerxía eólica no país sexa unha empresa pública norueguesa. É dicir, Noruega ten unha empresa pública que está promovendo macroparques eólicos, nada máis e nada menos que nas áreas orientais en Trevinca, non? En terceiro lugar, un modelo participado, que conte coa participación da xente, e cando falamos de participación, falamos tamén de que a cidadanía, os colectivos sociais, os propietarios das terras, os concellos sexan parte desa empresa pública e deses proxectos, non? Que poidan promovelos. Por exemplo, en Dinamarca hai unha lei que establece que a veciñanza dun parque eólico poida ter, ou dun proxecto enerxético, digamos, pode ser tamén fotovoltaico, pode ser de outro tipo, poida ter unha participación de ata o 20% nese proxecto, que non ten nada que ver coas cifras das que estamos falando agora, non? Falamos dun proxecto, por lo tanto, dun modelo que sexa xusto, que sexa sustentable, que sexa respetuoso co territorio, que acoute, que delimite que zonas non se poden utilizar para este tipo de modelos, que, por lo tanto, que estea dimensionado, non tendo en conta o territorio, e despois unha cuestión importante que sexa distribuído, non? Fronte ao modelo este centralizado e de oligopolio no que estamos, un modelo distribuído pasa por producir enerxía efectivamente canto máis cerca mellor, para evitar tamén todo o dispendio que supón o transporte de enerxía, non? Pérdese moitísima enerxía polo camiño, non? Entón, nese modelo distribuído, aparte, desde logo, cousas que comentou Manolo, como, por exemplo, o aforro, non? A reducción de consumo enerxético, a eficiencia enerxética, todo isto, hai dous elementos que son, para min, fundamentais, que son traballar na liña de fomentar o autoconsumo e, en segundo lugar, as comunidades enerxéticas. Neste momento hai moitas experiencias e hai incluso agora uns cambios normativos que favorecen as comunidades enerxéticas, entón isto significa que os propietarios da terra, que as comunidades de montes, que a veciñanza en xeral, que se pode organizar en cooperativas ou outro tipo de fórmulas para producir enerxía, para autoabastecerse de enerxía, para ter un recurso enerxético moito máis próximo e máis barato e, ao mesmo tempo, incluso poder esa parte da enerxía sobrante poder comercializala, non? É dicir, nesa escala, non? Bueno, todo isto, desde logo, pois, con todas as garantías ambientais e de protección do territorio, sobre todo daqueles espazos que teñen que ter esa protección, porque estou totalmente de acordo no que dixo Manolo, que a biodiversidade debe ser unha grande causa, non? Porque se algo nos quedou claro é que a biodiversidade é unha especie de seguro de vida colectivo, non? E se expande un modelo eólico intensivo como este, que destrue a biodiversidade, ao final non é renovable, ao final é destructivo do renovable, porque o que é renovable son as turbeiras, son os montes que temos producindo. Decía outro día un dirigente dunha comunidade, entón nós temos un monte renovable, non queremos que nos traigan aquí renovables, non son montes renovables, porque temos un proxecto aí en Gondomar, en Vincios, que lle queren plantar ali un parque eólico, e teñen un proxecto espectacular de diversificación productiva, usos sociais, usos ambientais, educativos do monte, non? Entón, un pouco, esas son as liñas que nos defendemos, porque, efectivamente, Galiza ten que producir enerxía,
ten que reducir a produción e o consumo, pero ten que producir enerxía, temos que ter fontes, temos que ter, digamos, un mix, e temos que, eu creo que traballar nesas claves, non? De que sexa un proxecto que estea pensado desde nós, para nós, e ao servizo dos intereses do país, e que sirva para dinamizar e xerar riqueza e menores custos de enerxía tamén, para ter unha tarifa eléctrica máis barata, lóxicamente, non? Algo está claro con respecto, remato con isto, algo está claro con respecto ao actual modelo, contra o que din que leva moitas rendas, que xera moito diñeiro, digo para desmontar tamén ese discurso. Ningunha zona de alta produción eólica é unha zona que este nunha progresión de crecemento demográfico, nin de crecemento económico, nin de xeración de emprego, nin de nada. Son zonas que están no declive absoluto, que están baixando na poboación, perdendo o impulso económico, e ali non se crean postos de traballo. Podemos poñer múltiples, empezando por Muras, e rematando por calquera concello da Costa da Morte, non? Xera rendas, un concello pode redistribuir esas rendas como fai Muras, non? Está ben, porque xa teñen ali os muiños, entón redistribuyen as rendas, pero non é unha opción de futuro para esos concellos, porque o que significa é devastar o territorio, anular outros posibles aproveitamentos e, ao final, ir a un monocultivo, digamos, que é devastador e que non xera ningún futuro. Ben, agora preguntando de Manolo das opcións enerxéticas, que por certo é unha pregunta que se liga un pouco sobre iso, que fala si pode poñer Manolo Soto algún exemplo de legislación que promova ou impoña vivendas sustentables. Digo, porque se está das vivendas sustentables dentro das opcións, para que xa teñas en conta iso. Sí, ben, bueno, eu creo que Luís o fixo xa unha presentación moi completa do que son as medidas máis xerais e pois reforzar efectivamente a importancia do que serían as comunidades enerxéticas e a necesidade pois de que desde a administración galega, desde o sector e desde o goberno, e aí é onde temos realmente o verdadeiro problema, non? Pois que promovan este tipo de actuacións. Tamén no tema da vivenda que vou comentar, pero en particular pois no das comunidades enerxéticas e na autoproducción. Entón, a nivel de comunidades de montes, por exemplo, hai potencial para producir enerxía sen que a enerxía sexa o elemento único ou principal, é dicir, non se trata de pasar 500 hectáreas dunha comunidade de montes a un macroparque eólico, senón, por exemplo, de aproveitar, de mellorar a produción en réximen de diversificación dos aproveitamentos do monte, e aí entra pois en biomasa residual forestal unha parte de produción de enerxía que sería moi importante no caso galego, precisamente. Frente ao modelo de cultivo enerxético, coa única finalidade de produción de cultivo para enerxía, que é o modelo de eucalipto. Se é eucalipto para pasta de celulosa de desintegración, que coñecemos ata agora, ou se é eucalipto ou algunha outra especie para logo converter en enerxía a través de combustión ou de outras tecnoloxías. Entón, iso é moi importante e o problema que se vai a dar é que imos ter o recurso xa hipotecado, é dicir, o recurso que é o espazo, que son os montes, pois vai estar xa en mans alleas, está xa en mans alleas en boa medida, e vai estar en mans alleas, e incluso pois o de comunidade de montes, etc., pois estará tamén. Por tanto, non vai estar disponible para unha alternativa, digamos, autocentrada. Eu creo que ese debe ser un dos obxectivos fundamentais e na liña do que comentaba Luís, non? Si falamos de liñas de produción enerxética e cales podrían achegar algo máis a nosa produción, bueno, en primeiro lugar, aínda Galiza sendo deficitaria en enerxía, en conxunto, e excedente en enerxía eléctrica, pero en conxunto deficitaria en enerxía, é deficitaria en relación
o nivel de consumo claramente non sustentável que temos ata agora. Cando falamos de vivendas bioclimáticas e pasivas, pois falamos de reducir o consumo en máis, bueno, serían un 80%, ou 90%, pero claro que non todas as vivendas construídas se poden chegar a ese nivel, pero podríamos reducir en máis do 50%. E podemos imaginar como a mobilidade nas nosas cidades pois se pode reducir tamén moitísimo o consumo de enerxía, abonda que un transporte público, e é certo que no rural pois a veces hai isto, bueno, que Galiza no rural o transporte público pois realmente está limitado e non é fácil pensar que pode haber unha alternativa eficiente de transporte público colectivo para unha poboación dispersa, non? Pero tamén sabemos que xa, ainda sendo Galiza todavía un país con unha parte rural importante, tamén sabemos que xa o grosso do consumo de enerxía está nas cidades, está na poboación urbana que pasa moito do 50% xa, non? Entón, aí hai outra marxen de reducción importante do consumo. E logo é certo que é necesario que a maior parte do consumo de enerxía vai a pasar a modalidade electricidade. Por tanto, necesitamos máis produción de enerxía renovable, sí, pero non para sustituir toda a produción que había e todo o consumo que temos no modelo non sustentable vixente ata agora, non? Entón, dito isto, pois eu creo que a eólica debería estar xa no límite, é dicir, non podemos ir para arriba, podría haber algún crecemento con algunha repotenciación de algún parque, sempre que esa repotenciación non conleve máis impactos, porque pois muiños máis altos, etc., pois pode haber máis impactos, entón habrá casos en que sí e casos en que non. Por aí podría haber unha marxen, pero todo que é novas implantacións de eólica, pois vai a levar, é dicir, estaría limitado desde un punto de vista dos intereses económicos e desde un punto de vista da sustentabilidade ambiental. A hidráulica, por suposto, Galiza é un dos países que ten os ríos máis intervidos, outros países estiveron botando abaixo presas que se construíron nos anos 50 e 60, e no noso caso pois están ao borde están xa superado tamén o que é a vida útil ou os períodos de concesión e habería que poñer sobre a balanza si necesitamos reducir, eliminar algunha das presas para poder recuperar a biodiversidade, a integridade dos ecosistemas fluviais que temos tan deteriorada no noso caso, no caso galego. Entón, pero supoñamos que se mantén a produción hidroeléctrica e a eólica en terra nese sentido, non? Que máis temos? Pois temos moito espazo construído no que a enerxía solar pode satisfacer a maior parte do consumo urbano e máis que iso, é dicir, o consumo nas vivendas e nos edificios. Claro que iso require axentes descentralizados e non está en mans de grandes, ou polo menos o poder único non estaría, porque sí que poden actuar grandes empresas na promoción tanto na fabricación de panéis como na tecnoloxía, etc. Pero ao final as decisións están descentralizadas e parece que eso non lle interesa o capital, non? Sin embargo, os tellados reciben sol e os tellados non sufren ou instalando aproveitamento enerxético nos tellados non estamos impactando biodiversidade nas áreas da rede natura, noutros espazos de interese natural, nas montañas, na paisaxe, etc. Entón, aí hai un potencial moi elevado para producir enerxía eléctrica para un consumo racional. E logo está o tema da biomasa, onde a biomasa residual a través de biogás e fundamentalmente tamén a biomasa residual forestal, nun aproveitamento múltiple do espazo forestal, como comentaba antes, pois pode ter unha porcentaxe significativa.
a rendibilidade é menor e, por tanto, está completamente esquecida dentro das liñas das grandes empresas e dos gobernos, tanto do goberno central como do goberno da Xunta neste momento, que simplemente pois dan como xa se dixo, pois facilitan o que son a liña de interese das transnacionais. Non? Entón, aí temos ese marco e dentro da liña de interese das transnacionais xa se está falando da eólica mariña. Eu creo que Galiza debe manter esa decisión e ese pulo por non permitir eólica no litoral, nas rías, e sí que podría haber eólica flotante, pero eu creo que só podemos falar diso cando se den estas condicións, é dicir, cando se poña un límite a seguir instalando novos parques eólicos en terra, non? Entón, isto serían un pouco as liñas. Por suposto, a eólica flotante fora da liña de costa pode ter un potencial importante e sí que podría alimentar algún tipo de consumo elevado de enerxía en puntos concretos, non? E a nivel de produción centralizada neses parques. Por tanto, pois digamos que se hai algún proxecto de alto consumo industrial, de alto consumo enerxético, pois debería ter unha solución deste tipo que non pode pasar polo consumo dunha rede tan extensiva como é a eólica ou a hidráulica, etc., cos impactos que ten en terra. Só podemos pensar que esa enerxía será sustentable para outro tipo de economía e para a necesidade básica da poboación, non? Entón, aí están as alternativas desde o punto de vista de sustentabilidade, as que vemos que tanto os gobernos como as multinacionais pois están impoñendo, pois non van nesta liña que eu digo, non? E logo, sobre o tema de non hai normativa obrigatoria, é dicir, sobre a edificación bioclimática e o que se chama edificación pasiva en canto á enerxía, onde, decir, de consumo mínimo, onde falamos dese 10%, 10-20% do consumo actual, pero o que hai é un plan de actuación neste sentido do goberno central que, sin embargo, é pois moi pouquiño, é dicir, que achega moi pouco e que eu diría que manifesta a escasa loita de interese na loita contra a pobreza enerxética. O objetivo do Plan Nacional de Integrado de Enerxía e Cambio Climático, que é do ano pasado, pois limítase a actuar sobre as condicións do 6,4% das vivendas principais a nivel do Estado, daqui a 2030. Ademais, espera 2025 a realmente empezar a actuar, é dicir, queda para a segunda parte da década. E realmente pode decir que se actúe sobre as máis que na práctica despois non é así, porque decir, pois hai que facer investimentos e o mellor o que tengan a vivenda peor aillada pois ni siquiera pode acometer o investimento, non? Pero actuar sobre un 6,4% pois realmente non creer e non considerar que o aforro enerxético nas vivendas pois deba ser unha prioridade. E logo, e no sector público, pois no caso das instalacións en xeral, fora da vivenda, pois chega ao 16%, pero sigue sendo unha mellora moi reducida a un horizonte como é 2030, como é 2030, non? E tamén no caso da administración pública, a Unión Europea pois estableceu unha obriga de unha renovación, unha mellora, renovación enerxética no parque de edificios públicos do 3% anual. Un 3% pois non é moito, porque nesa década pois efectivamente non é importante, porque chegaríamos a un 30 e pico ou 40%, pero resulta que só obriga a administración, é dicir, aquí só é Estado, a administración central, que ten o 0,2% de toda a superficie residencial e terciaria construída. Por tanto, e ni siquiera obriga pois a administración autonómica ou local, a educación, a sanidade, é dicir, a todos os edificios da administración que realmente onde está o tema, non? Entón é unha mala interpretación claramente do que é o parque público da administración
que no sentido amplo pois sería moito máis, e sí, sería moi importante a eficiencia enerxética en todo o parque público construído, non? Tanto na vivenda pública en particular de protección oficial como no que son instalacións da administración. Entón, ese ámbito, pois realmente, pois eu creo que non se está enfocando correctamente e se está confiando todo a isto o que estamos vendo que crea graves problemas sociais e ambientais, que son os macroparques, neste caso, no noso caso eólicos de momento, e no outro caso pois tamén solares, non? Ben, como estamos, bueno, realmente xa levades explicando un tema, realmente tiña máis preguntas, pero é verdade que hai moitas, entonces creo que máis productivos empezamos a responder as preguntas que foron saindo polo chat, e ao mellor rematar que digades así a grandes rasgos cal é como temos que actuar, non, dentro do que son as comunidades para facelo, ou incluso Luís explicarnos cal é o traballo que está a desenvolver o BNG. Imos agora coas preguntas e logo xa podemos ir coas conclusións, non? Unha das preguntas, ben, a primeira xa responderas antes sobre... Olalla, Dime, se che Luís. parece que fun tomando nota máis ou menos das preguntas e vou respondendo así algunhas. Vale, eu vou facendo... Bueno, hai unha aquí para Manolo Soto. O noso Concello nas alegacións a unha das 6 liñas de alta tensión que nos queren poñer, xa temos 4, sumarían 10. Considera que esa liña en concreto non ten incidencias medioambientais? É unha liña de 220 km... Bueno, é unha pregunta moi concreta. Se queres mirar ti e despois responder, e queres ti... No. Sí, bueno, a pregunta Claro. que non coñece a situación concreta. Matemáticas. Non coñezo a situación concreta sobre, pero todas as liñas de alta tensión teñen impacto, sin dúbida. Non hai, poden terme máis ou menos dependendo do que destrúan. Claro, é dicir, pois na proximidade das vivendas, a alta tensión é perxudicial para a saúde, por tanto, calquera proximidade a zona, non a zona habitada de que non poida pasar pois, nun momento por baixo, sino a que a vivenda, é dicir, onde o lugar de traballo, non, onde un vai estar moitas horas ao día e particularmente nas horas de sono, por tanto, a vivenda. Pero logo a destrucción pois de bosque, do que sexa, non? É dicir, contra no tema de biodiversidade e a destrucción de carballeiras ou de outro tipo, pois é un dos problemas das liñas de alta tensión. Ben, o de repotenciar realmente tamén se contestou antes. Non sei se querías responder, Luís, cal é realmente o papel e a capacidade que teñen as administracións, falo en concreto da local, pero mesmo da galega, neste tipo de tramitación promovidas por empresas privadas que van a tramitación ante o Ministerio. Pregunta Ana Hermida, hai algún tipo de limitación do territorio onde se poña couto o establecemento de parques eólicos? Hai quen tamén pregunta polo traballo de Muras. A ver, con respecto a un comentario breve sobre as repotenciacións, eu vin unha repotenciación no Roncudo, no promontorio do Roncudo, que é unha auténtica devastación, porque claro, que fan? Cambian 12 eólicos por 4, pero son o triple, porque os de fai 30 anos e os de agora non teñen nada que ver, non? Entón, as pistas que teñen que facer para chegar ali e para instalar os eólicos son descomunais. Ali arrasaron un humidal, ben, en fin, é unha auténtica desfeita tamén, pero bueno, depende das zonas, en todo caso, pode ser unha alternativa, pero eu sería moi cauto tamén e miraría todo con moito... Con respecto ao Miteco e ás zonas de exclusión e todo isto, na legislación galega exclúe os espazos protegidos, naturais protegidos. Xa se cuidaron de non ampliar a rede Natura, como no Suído ou na Groba ou moitos outros territorios. Fixe un traballo moi interesante a este respecto o colectivo Revinxe, non? Analizando todos os parques que van en zonas de ampliación da rede Natura. É un auténtico escándalo. O BNG está preparando un informe moi completo para levar ás autoridades europeas para denunciar o risco que supón isto para hábitats que deberían estar protegidos. E iso debería dar lugar a responsabilidades por parte do goberno galego, non? O tema da nova lei de reactivación económica que acaba de aprobar o Partido Popular pola porta de atrás e por vía de urxencia no Parlamento, ven a dicir
que se poden poñer parques eólicos incluso fora das áreas de desenvolvemento eólico das previstas no plan, en calquera punto do país se ten unha función estruturante. É dicir, se é un investimento de 30 millóns, 50 millóns que vai servir para dinamizar o territorio, pois poderíase autorizar incluso quitando as zonas de espazos naturais, red de natura e demais. Que pasa aquí? Que é unha carreira dunha grande especulación e dun pelotazo enorme, hai unha burbulla, están creando unha grande burbulla na eólica, entón non hai capacidade material no sistema para a rede eléctrica, digamos, evacuar toda esa produción eólica, incluso non hai territorio xa para tanto parque, non é descomunal. A presidenta da Rede Eléctrica Española acaba de decir estes días que hai peticións por 170.000 megavatios e hai autorizados 60.000. É dicir, moitos destes parques non se van facer. Pero están, é dicir, houve unha subasta nunha poxa, non? Para, digamos, de potencia eólica, e houve unha serie de empresas que fixeron ofertas que conseguiron megavatios entre las Grinalia e outras, non? E agora teñen un prazo para instalar os parques. Por iso hai esta presión tan grande e esta voracidade para poder levar a cabo os proxectos. Moitos deles non se van facer, eu creo que non se van facer, non? Con respecto ao tema de como facerlle fronte, bueno, por suposto que preguntaba unha persoa do Caurel, o BNG defende neste momento unha non sei se o quere, de feito, porque a xente non veo do Courel, ti si que lixe a pregunta, o mellor quere explicar o tino. No, pero digo eu o que preguntou, é que se non, digo por abrir un pouco, digo que a persoa do Courel que falaba aí, que pregunta sobre cal é a posición do BNG, non se o BNG defendería unha moratoria. Defendemos unha moratoria, defendemos un novo plan, na liña do que dixen antes, pero claro, mentre non teñamos iso, temos que facerlle fronte o que nos ven en riba, non? E intentar presentar alternativas. Entón, eu defendo que é fundamental digamos, a batalla social, a mobilización, a organización social en colectivos, en plataformas, bueno, hai algunhas plataformas xa de ámbito galego, como Aldea Sin Horizonte, que é unha coordinadora de distintas organizacións, hai tamén o Plataforma por un Rural Vivo. Entón, isto é unha suma de batallas, digamos, de loitas a nivel local, porque na medida que consigamos concienciar a moita xente, posicionar a moita xente e xerar presión sobre, fundamentalmente, o Partido Popular, conseguiremos, digamos, dobrar o brazo, non? Ou intentar dobrar o brazo, ou, por lo menos, parar esta agresión. Eu creo que no ambiente social estáse conseguindo avanzar bastante, como vos dixen ao principio, non? E por iso moitos concellos, pois que o Partido Popular dalles igual, votar unha cousa no Concello e outra cousa no Parlamento, pero chamou a atención que hoxe sai unha declaración da Conselleira de Medio Ambiente que di que moitos parques non se van facer, que se están tramitando os proxectos, pero moitos non van ser aprobados. E preguntaba, creo que tamén era Ana Hermida, pola que poden facer as administracións con respecto aos proxectos de ámbito estatal de máis de 50 megavatios. A Xunta de Galiza, o Concellos pouco teñen que facer porque son proxectos de incidencias. A Xunta de Galiza ten competencias para impedir que se fagan eses proxectos se son lesivos. Se hai un informe de Aguas de Galicia, un informe da Dirección Xeral de Medio Ambiente do Instituto de Estudos do Territorio que diga que ten uns impactos que son inasumibles, non? Por lo tanto, ten capacidade para paralos. Pero a grande capacidade, a grande arma que temos para paralos é a mobilización social. A mágoa que agora non se pode organizar unha grande mobilización social, pero a mina de Touro parouse por unha grande mobilización social, fundamentalmente. E, por último, que falaban de como o BNG está facendo fronte a isto, a parte do traballo social, do traballo político, tamén no ámbito institucional, estamos nos concellos, por suposto, nos parlamentos, no galego, no estatal e tamén no europeo, levando a cabo distintas iniciativas e dando o debate, non? E intentando poñer branco e negro digamos, quitarlle a máscara a toda esta de proxecto. Despois había unha pregunta tamén sobre os proxectos dos fondos europeos. Efectivamente, tamén van financiar moitos destes megaproxectos, ou, bueno, queren nos financiar. Eu estou convencido de que detrás de todo isto, evidente, non? Que hai a intención de captar todo ese gran diñeiral, estes miles de millóns dese suposto plan europeo para financiar estes megaproxectos. Está a megaplanta esa de fibras textiles, os proxectos sobre residuos, e todo o que ten que ver co hidróxeno, ao final, como se fai o
o hidróxeno, senón cunha grande cantidade de enerxía chamada renovable, fundamentalmente eólica e tamén solar, para alimentar esas plantas de hidróxeno, porque o hidróxeno necesita auga e enerxía, non? Entón, detrás de todo iso, detrás de todos esos proxectos, están grandes cantidades de fondos europeos que os teñen que financiar. Agora mesmo, Luis respondeu así a varias preguntas que se foron facendo. Non sei se tamén queredes pedir a palabra, que está pendente Elvira, e facer vos a vosa exposición. Si que vos digo que si poidades que leades, porque están facendo comentarios de outros sitios. É interesante tamén, non, a exposición e a situación que se está a vivir en cada lugar, en cada territorio do país. Hai preguntas concretas, por exemplo, a Manolo, sobre se os fondos mariños en mar abertos, que son os grandes descoñecidos, si pode ser tan dañina a eólica como en terra. Non sei se agora queres indicar algo, Manolo, e eu vou mirando por aquí para que podades responder as preguntas. Estou mirando e vía precisamente esa pregunta. Efectivamente, objetivamente o impacto da flotante é menor que da eólica do litoral, mariña próxima, que vai asentada no fondo, non? Aínda que tamén hai un impacto sobre o fondo. Pero eu comentei o tema precisamente porque xa está aí o tema da eólica flotante, e no sentido de que é imprescindible conseguir esa moratoria en terra e antes de pasar precisamente a considerar calquera outra, porque senón, pois, ao final vai en terra e vai en flotante e irá tamén a mariña no litoral, non? Entón, é sabido que pode haber un impacto, pero que hai un impacto claro, pero terían que organizarse, decir, estruturarse e acordarse as zonas concretas e ver onde se podría instalar algún tipo de eólica mariña flotante en sustitución da maior parte da nova que se quere poñer en terra, en sustitución na medida en que falamos, pois, de ver cal é o balance final enerxético de necesidades que podemos ter para unha economía sustentable, non? Entón, por tanto, sí que hai ese impacto, pero en calquera caso, sendo menor, pois é unha consideración posible nun futuro. Pero, repito, o mesmo temos co tema do hidróxeno. Que interese podemos ter como país e como sociedade en dedicar fondos económicos a unha tecnoloxía para convertir electricidade eólica que todavía, para logo exportala na forma de hidróxeno, porque vai ser máis fácil de exportar o hidróxeno que a electricidade incluso, non? Entón, non temos interese ningún nese sentido. O que teríamos é que centrar todos as prioridades na eficiencia enerxética, na mellora do parque de vivendas, na transformación dos sistemas de transporte, non tanto a electrificación como prioridade primeira, sino a sistemas eficientes non motorizados e colectivos, e na creación de sistemas productivos menos electrointensivos. Entón, aí onde temos que dedicar e non tanto ao tema de hidróxeno, que eu creo que só ten interese actualmente non para o país, senón para multinacionais que queren sacar toda esa enerxía con esa duplicación dos parques eólicos que se prevé, non? Explicaba Luis, non, e que viña un pouco a resposta de Tino de Volta Grande ao Courel, que falaba incluso se era posible chegar a un nunca máis, non, a este respecto, que como veíades empata coa pregunta de Iria Méndez de que están a xurdir colectivos locais e comarcais, e moitos están moitas persoas, non, do Bloque Nacionalista Galego, se está prevista a pregunta é: está prevista unha articulación mediante unha plataforma social que aglutine e potencie estas reivindicacións illadas organizadas desde o ecoloxismo nacionalismo en clave de país? Está tamén, aumentou Luis, no, que está a DEGA, o de Aldeas con Horizonte, para os megaparques eólicos. Se queredes responder brevemente algo alrededor desta pregunta. Bueno, simplemente que efectivamente Luis xa comentaba as dificultades que hai neste momento para mobilizacións e que realmente o que permite visibilizar
máis esta resposta que se comenta, non? Pero a loita desde todo tipo de localidades por este tema pois está, decir, no último ano pois está, na medida en que van surdindo tanto proxecto, non está aí e a vemos ver e cambiou moito a situación desde o outono pasado a hoxe en día, non? E eu creo que sí que hai ese potencial, non sei se un nunca máis pero que estamos diante dunha porque ten consecuencias non só ambientais, que é do que estamos falando, pero tamén ten consecuencias para o futuro económico importantes, non? Imos seguir o que fixo Galiza nas últimas décadas exportando enerxía dunha maneira ou doutra, desde a hidroeléctrica ata a do carbón, e pois imos seguir facendo, pero de forma agravada no futuro. E perdendo o potencial, pois, como é o exemplo das comunidades de montes, non? O potencial dun espazo productivo baseado na diversidade, no policultivo e no asentamento da poboación sobre o territorio, que non permiten este tipo de instalacións. Eu quería comentar, chamou a atención que fai 3 ou 4 días o Correo Galego publicaba o seguinte titular: o rural galego mobilízase como nunca antes contra os megaproxectos eólicos que recorren toda a xeografía. O Correo Galego é o máis parecido ao DOGA, ademais da Voz de Galicia, que se coñece, non? No panorama así mediático. Entón, eu creo que isto é sintomático de que están percibindo realmente que hai un movimento cada vez máis grande de rexeitamento deste modelo. Penso que o importante é que se articule este movimento de abaixo para arriba, é dicir, que se organice nas comarcas e nas localidades, non? Coa creación de grupos, de plataformas, de traballo político, de traballo social, non? Dependendo das responsabilidades que ten cada quen. E despois en plataformas, o BNG ten interlocución con varias plataformas, principalmente con esta que se nuclea alrededor do manifesto Aldeas con Horizonte, que eu creo que é a máis grande, a máis representativa, e despois hai o traballo tamén de outros colectivos, non? Territorial, por aí falaron tamén da Costa da Morte, de outros sitios, non? Constame que a veces é moi difícil en algúns concellos que hai un control absoluto por parte do Partido Popular e hai comunidades de montes con algúns, digamos, dirixentes líderes que están comprados ou que están vendidos, non? Que é difícil, pero bueno, hai que intentarlo. Nós, de logo, ofrecémonos os deputados e deputadas e concelleiros e concelleiras que nos fagades chegar a información. Vin que aparecía por aí un colectivo de Terra de Montes, que xa estivemos tamén en algunhas xuntanzas, en fin. E despois eu creo que hai que desconfinarse no sentido de que hai que sair ás rúas. Por exemplo, na zona do Valmiño de Baixo Miño hai colectivos ali, os Groba, que están organizando repartos de material nas feiras, van aos colexios, puxeron pancartas, están empezando a sair, facendo marchas no monte. Creo que hai que empezar a facer actos que lle den visibilidade a todas estas loitas. E despois valorar se se dan as condicións, ou mellor poden darse de cara antes do verán a organizar unha movilización. A ver tamén como evolúe a situación sanitaria, pero ao mellor é cuestión de propoñer algo nese estilo. Habrá que valoralo, ver os pros e os contra, pero inicialmente seguir facendo ese traballo pola base, porque iso despois vai nutrir unha posible gran movilización e unha resposta moito máis masiva e multitudinaria. E o PP realmente preocúpalle moito que se traballe pola base e que se lle movan os marcos aí, non? E que se empece a cambiar a opinión pública e que sintan máis presión, que os concellos tamén os que gobernan teñan que posicionarse. Vistes como estes días Lalín, Curtis, Oia, moitos concellos no que goberna o Partido Popular. Hubo un exemplo dunha movilización exemplar na Baña, non? De presentación de 600 alegacións de todas as parroquias organizadas, todos os grupos políticos, non lle quedou máis remedio que apoiar unha declaración. Un feito sintomático tamén foi o posicionamento da Reserva da Biosfera das Mariñas coruñesas e das Terras do Mandeo, non? Que tamén fixeron unha reclamación de que se cambie este modelo, que se paralice, que haxe unha moratoria. En fin, que hai que ir sumando este tipo de movilización como no Caurel, tamén foi moi relevante, non? É simbólica. En fin, hai que ir sumando hasta crear este grande tsunami de resposta a esta mega invasión, non? Este gran, tamén moi nunca máis, ou como se queira chamar, de resposta a este espolio, a esta depredación. Comentaba por aí Rocío García, non? De Forcarei tamén o que estaban a facer, así que agora se queredes levantar a man e preguntar ou expoñer algo ou comentar algo, é o voso momento que se vai chegando agora, pero
Seguro que tedes moitas cousas interesantes que decir. Respondedes moi ben as preguntas, vedes? Bueno, o Tino explicou moito, Ricardo foi facendo reflexións, non? Que na zona de Noia tamén están traballando moito a vosa situación ou a comarca. Elvira aquí como responsable comarcal. Hola. Hola. Si eu se podo, gustaríame facer unha pregunta máis directa. Como decía Luís Vara, fai un par de semanas sí que estuvo pola zona de Cotobade falando con afectados da zona de Cerdo de Cotobade. A partir desa reunión foi que tamén nos empezamos a organizarnos e a ver que o alcance de todo o que estaba pasando na nosa comarca. Nada, eso, ahora estamos empezando a organizarnos como podemos. Entón, a miña pregunta, que básica, teño dúas. Unha que me está costando moito comprender era que Luís Vara facía fincapé en que había que entender o alcance das poligonais. Realmente non acabo de entender as implicacións que ten a nivel de urbanístico ou legal o tema das poligonais, sobre todo para entendelo nós de cara a informar os veciños. E a segunda era sobre eso, sobre con que apoio podemos contar nós despois a nivel local do BNG, porque, por exemplo, no meu concello en Forcarei, ahora mesmo temos só no concello 8 parques proxectados. Un deles é de tramitación estatal, que é o de Tramontana. Estamos solos, facéndonos cursos acelerados de enxeñería e de moitas cousas para poder informarnos. Intentamos falar cos concelleiros e intentar buscar apoios. Vemos como en Lalín, que nos cae moi de cerca, toda a corporación municipal se está sumando á causa e axudando. E nós, neste caso concreto de Forcarei ou Cerdedo, non vemos que haxa unha resposta real e efectiva por parte da corporación. Entonces non sei se nese sentido había algún posicionamento a nivel local. Por lo que sei eu, no caso de Forcarei, presentáronse alegacións aos parques aos anteriores, nestes últimos, sei que se estaba este que se chama Campo das Rosas, creo que lle afecta a Estrada. Sí, ese de Cerdedo, acaba mañá o prazo de feito. Sí. Entón, sí, estamos en contacto, a ver se podemos organizar algunha visita, algunha xuntanza por esa zona. E preguntabas polas poligonais. A min isto parece unha cuestión absolutamente clave, importantísima ademais para condicionar a opinión pública, que a poligonal, iso está na lei de aproveitamento eólico, é todo o territorio, que sobe ser un rectángulo ou un poliedro, non? Que está afectado polo parque, pola modificación, polo proxecto sectorial. Que ademais das expropiacións ou dos pagamentos pola ocupación do territorio que afectado polos eólicos ou polas liñas ou polas pistas ou polas servidumes, hai un territorio moi grande que é como un grande polígono, que se chama poligonal, na práctica é o equivalente a un polígono industrial, que queda afectado. Incluso despois hai as áreas de desenvolvemento eólico, pero iso queda afectado e hai unha recalificación urbanística, o que comentei antes, que pasa a ser, por exemplo, se era solo rústico de especial protección agraria ou de especial protección forestal, pasa a ser solo rústico de especial protección de infraestructuras. E que significa iso? Que cando haxa unha repotenciación, porque vai a haber no futuro, o muiño está aquí, pero pode estar no outro lado, e todo ese territorio queda afectado xa para o uso eólico, como uso principal. Entón, que pasa aquí? Que hai xente que pode entender que está beneficiada porque lle dan unha indemnización porque lle poñen un muiño, pero pode haber centos de propietarios alrededor que non se dan conta de que teñen un polígono coas súas terras, incluso en algunhas zonas, porque os parques están baixando desde as zonas máis altas ás zonas de media ladeira e de val, porque son máis grandes os eólicos, entón poden coller o vento, non? A máis altura. En fin, están baixando, entón están ocupando o que pasou na Baña, porque houve esa reacción na Baña. Porque metía os núcleos de poboación dentro da poligonal. Entón a xente empeza a saltar as alarmas. Que significa isto? Significa que, aparte do impacto directo que ten isto, visual, sonoro, da sombra, todos estes efectos,
que as miñas terras van quedar afectadas e, polo tanto, as expectativas que teño eu aí de darlle as miñas terras aos fillos ou as fillas, ou que veña aquí alguén que me compre esta terra porque ten uns valores agora, que é un lugar tranquilo, atractivo, acolledor, con calidade de vida, queda afectado e condicionado. Entón, creo que ese tema hai que traballalo ben para explicarle a xente todas as consecuencias que ten, porque o mellor parque está no medio do monte e a poligonal está toda no monte, pero moitas veces está ya afectando outras zonas. Despois hai esta colisión que se dá en moitas outras zonas entre o uso e o aproveitamento eólico e outros usos tradicionais, agrogandeiros, autogandeiros, non? Que tamén é un gravísimo problema porque pode hipotecar tamén ese futuro que realmente do que viviu sempre ali a xente, non? Que é pois unha granxa ou outro tipo de explotación. En todo caso, a enerxía eólica debería ser un complemento de rendas para que haxa futuro no rural, non a maneira de eliminar o que son os usos de sempre, tradicionais e propios, para poñer unha instalación industrial que beneficia a uns señores que están nun paraíso fiscal, posiblemente. Sí, é que de feito neste caso concreto de Tramontana, que eu che comentaba, a poligonal é grandísima, e aldeas, a miña aldea e moitas outras quedan dentro da poligonal, e ademais é o que decías ti, que neste caso concreto non son aeroxeradores no monte, son aeroxeradores en prados que están producindo para granxas, non é nos montes, é nas nosas aldeas. Pois ese é o mesmo caso que a Baña. E aí, eu creo que a clave é dar coa tecla de organizar a xente e intentar. Que pasa que en moitos sitios, sobre todo en concellos, que hai persoas que son os xefos da tribu, non son os que controlan a opinión da xente, non son só as alcaldías, son outro tipo de personaxes que están nas comunidades de montes, que están nas comunidades de aguas, e que ven algunhas cousas e non queren velo todo, non? Entón, se traballa socialmente, se consigue, digamos, cambiar a correlación e explicarle a máis xente que vexan estas afeccións na Baña, desde logo, a mí pareceme de libro, un traballo espectacular. Imos ir ali este sábado, porque tamén para nós é importante isto, aseguro vos que nas reunións e nas visitas nos aprendemos moito máis que é unha universidade de coñecer os casos concretos, experiencias concretas. Hai xente sempre, unhas que sabe de temas hidráulicos, outra que sabe de temas de biodiversidade, outra que sabe de temas de poligonais. Eu a dos poligonais explicoume un aparellador da plataforma de Ordes nunha visita que fixemos na zona de Negreira. Explicoume que non tiña nin idea do que significaba iso. Depois vin que efectivamente está na lei de aproveitamento eólico e que ten unhas graves consecuencias. Entón, isto é un proceso de traballo colectivo onde imos fortalecendo os nosos argumentos e ter máis razóns e máis, digamos, forzas e, polo tanto, nós estamos para acompañar todo o traballo que se poida facer no territorio e intentar darlle visibilidade, leválo ao Parlamento, leválo aos concellos e eu comprometo-me en falar nas zonas estas que comentastes, coa xente que temos no territorio para que se poñan ao frente ou, polo menos, colaboren e acompañen o traballo que están facendo desde os colectivos. Vale, pois moitas gracias. A vos. Alguén máis? Quedan uns minutiños, non sei, Manolo, se queres decir algo. Preguntaban aquí polo de Muras. A ver, Muras, se me permitides... Sí, pero... Bueno, que fale Manolo, sí. Non teño nada así concreto que aportar. Sí, Luis, fala. Eu comentei antes o de Muras, así de pasada. Claro, que pasou aí? Que cando o BNG chegou ao goberno, en Muras hai creo que 380 e pico aeroxeradores, non? É o número 1, non? Dos concellos que ten máis aeroxeradores. Entón, que dixeron? Pois dixeron, se o concello ingresa, non sei, poñamos por caso, non teño as cifras agora aquí, 1 millón de euros, imos facer... polo IBI, polo imposto de actividades económicas, polo que sexa, non? Por distintos impostos que pagan, imos facer que isto revirta na xente e que as familias, que as empresas, que as granxas de Muras teñan un ingreso que lle compense o gasto que teñen na factura eléctrica. Entón hai unha convocatoria polo que lle costou moito traballo sacala porque había moitas dificultades xurídicas e todas estas cousas que xa sabemos e fixeron unha convocatoria, inicialmente para familias, pois ampliouse tamén para empresas, para negocios, para granxas. Entón, na práctica o que teñen unha especie de tarifa eléctrica de Muras. Non é exactamente iso, non? Pero
o Concello unha parte do que ingresa reparte-o mediante unha convocatoria que ten unhas escalas, non? Hai uns máximos tamén para recibir, e a xente beneficiase indirectamente de alguna maneira dos parques que teñen ali, pero eu xa digo que o modelo sigue sendo igual, sigue sendo de espolio, porque quen está sacando o rendimento aos parques de Muras, o 95% do que xeran eses parques son as grandes empresas que están ali instaladas, non? Aí que ainda queren poñer máis parques ali, por certo. Alguna pregunta máis? Hola, eu hai un tempo que quería comentar algo. Son Ricardo, son membro da plataforma de defensa do sur da Dorsal Galega, que xa nos reunimos con Luis. Estamos alegando os parques que hai na zona do Suído, da Paradanta, da Serra do Faro do Avión, todo ata chegar a Tocán e o Candán. E en relación ao que comentaban varias persoas, e penso que tamén Rocío, sobre o tema da coordinación, en principio hai a Rede Galega de Estepeólicos, que está facendo un pouco así como un punto de encontro, ainda que, cumpriría ter máis coordinación entre as diferentes plataformas que se están enxerando para podermos compartir os coñecementos e facer fronte a esta enxurra de proxectos máis de xeito máis efectivo. Respecto ás preguntas que facía Rocío, creo que Rocío, se non me trabuco, se non me desculpa, eu penso que a chave principal para implicar a xente, facerlles entender que un parque eólico non son só as posicións onde se sitúan os aeroxeneradores, porque un aeroxenerador é un punto no mapa, pero tamén é a plataforma de 25 metros de diámetro con 2 ou 3 metros de cimentación de hormigón no medio do monte. O sea, hai que se facer a idea, 25 metros de diámetro. Despois son as pistas, todas as pistas, por exemplo, nos casos nos que nos estamos alegando, son pistas de 6 metros de anchura e son varios kilómetros. E o problema das poligonais é precisamente eso, ¿no? Que como se aproba un parque e se aproba esa calificación, ese cambio de calificación urbanística, despois os usos do solo nesa poligonal, nese terreo, teñen prioridade os dos intereses desas empresas eólicas. Polo que se no futuro queren repotenciar, a repotenciación non é quitar o tarabel, o aeroxenerador que está aquí e poñer un máis alto, porque como ao ser os diámetros das turbinas máis amplos, ten que os espaciar máis. Iso quer dicir que as plataformas van ser noutro sitio, e que vai haber que facer pistas probablemente máis anchas, pero vai haber que facer outras diferentes para colocados noutro sitio. Iso quer dicir que o terreo ao final vai acabar sendo unha colección de autopistas de 6 metros actualmente, de 6 a 10 metros, pero se empezan a poñer máis de aeroxeneradores de máis de 200 metros, pois serán de 10, de 15 ou de 20, e ese é o problema, ese é o que hai que insistir a xente. Despois, en canto a petición de axuda que facía, nos na plataforma, pois de momento estamos intentando colgar a información e os documentos que producimos na nosa página de Facebook. Alegamos contra 2 parques recentemente no Suído e fixemos un traballo bastante exhaustivo que igual pode servir de modelo para unha xente. Conseguimos facer alegacións para un de 50 páxinas e para outro de 60. Convido-vos a xente que estea interesada, pero primeiro, sobre todo, é organizarse, buscar toda a xente que poidades, que teña unha sensibilidade próxima a vosa, se vos podedes constituir en asociación mellor, porque eso os dará máis posibilidades para alegar ou formar unha plataforma, informar a xente. E despois, no proceso dos parques, hai diferentes puntos onde se pode alegar. Nos parques normalmente comezan, en primeiro lugar, co que se chama o envío de suxerencias, que é un paso previo antes das alegacións.
Despois, cando se publica no DOGA e cando o anuncio para a autorización do parque, cando se presentan as alegacións, e despois se o chegarse a aprobar a Xunta, cando se podería comenzar a vía judicial. Pero, bueno, se a alguén lle podemos achegar máis información, pues nos contactar aí pola página do Facebook, bueno, a ver se nos podemos ir coordinando máis a través, pois, ou da Rede Galega ou de algunha estructura. Eu penso que fai moita falla compartirmos as experiencias e as capacidades que temos. Perdón pola chapa e moitas gracias. Está moi ben, moitas grazas pola intervención. Eu creo que imos rematando. Non sei se queren decir algo máis Luís ou Manolo. Nada, agradecer a organización deste coloquio, que me parece que é moi interesante, moi útil. Disculpade que nos estendésemos tanto e que houvese pouca posibilidade de... O tema dá para moito. Sí, pero bueno, como isto é continuo, non teremos visitas no territorio, máis reunións, e seguiremos nesta tarefa, neste traballo, pois esperemos que nos encontremos no camiño e que nos vexamos, se pode ser canto máis pronto mellor, nunha grande mobilización nacional en Compostela ou onde sexa, e en todo caso tamén nas que vai habendo nas distintas comarcas, pois intentaremos estar e apoiar, non, e participar nelas. Nada, pola miña parte agradecer tamén o convite e a organización do evento e a alta participación que tivo e a acollida, e de logo recoñecer todo o traballo de Luís que leva facendo, porque xa hai tempo que coinciden con ele e que xa estaba no tema de Penatrivinca e noutras, en todas estas. Por tanto, efectivamente, cando di que se aprende indo por aí, pois ten toda a razón, e creo que está facendo un traballo que é imprescindible no país, non? Que como diputado do Bloque e como Bloque Nacionalista Galego. Quero dicir que é un traballo colectivo, que é un traballo de toda a organización, por suposto, e no Parlamento tamén de Nova Presas, que é a portavoz de Enerxía, Ana Miranda, nos temas que ten que ver con Europa, Néstor Rego tamén, que está levando os parques de iniciativa estatal tamén, está facendo visitas e levando o tema tamén a Madrid, ao Congreso, en fin, e sobre todo o importante é o traballo que faga toda a xente que se está organizando, que está traballando no país, en condicións a veces sabemos que moi adversas, e que teñen un gran mérito, que son uns heróis e unhas heroínas, e que chapó, non? Así que adiante, forza, e eu creo que as cousas van ben no sentido de que cada vez hai máis conciencia e cada vez a xente está vendo a verdadeira cara destes proxectos. Eu agradecer, como e CEI, non? Que agradecín a comarca de Compostela a organización deste encontro, así que creo que o que hai que facer agora é cederlle a palabra a Elvira, que é responsable comarcal de Compostela, Terra de Outes e Abarcal, e ademais sodes unhas comarcas ben afectadas por todo isto que se está a falar, así que Elvira, se queres despedirte o acto, cedoche a palabra. Moitas grazas tamén a mí por convidarme, e que se aprende cada día de toda a xente que estades aí loitando man a man e de todas as situacións e problemas que se están a dar no territorio, non? Moitas grazas. Pon a... Ahora. Nunca me acordo que non poido ir para baixo. Nada, eu tamén quero agradecer, toca iso. Decir tamén que me sinto moi honrada de poder contar con dúas persoas que teñen un traballo intenso feito nestes campos que traballábamos hoxe, e contar con Olaya para conducir esta conversa. Eu espero que fose agradable e, sobre todo, que sexa útil para facer novos azos, porque a loita vai ser intensa. Non sei se vai ser curta, pero vai ser desde logo intensa, e esperemos que a gañemos, polo menos en parte. Non sei se gañaremos a guerra, pero batallas imos gañar, pero para iso necesitamos poñer toda a carne no asador, desde logo agora tamén loitar contra este confinamento e ir abrindo perspectivas para que se nos vexa fora das pantallas tamén, e polo tanto, pois, moitos ánimos a todos e a todas as que estades nas plataformas, as que desde o Bloque contribuídes, animar a toda a xente do BNA que traballe nos grupos locais e que poña tamén, traslade todo iso para que
cheguen aos distintos parlamentos. E nada, seguiremos véndonos, esperemos que no traballo e esperemos que avanzando. Moitas grazas e boa noite. Boa noite. Ata logo. Boa noite.